porque a historia nos demostra que a tendencia cara á privatización ten que controlarse por lei, porque senón non hai maneira. Nós queremos a seguridade sobre o carácter público da financiación e da xestión da nosa área sanitaria. Temos exemplos moi próximos no tempo e no espazo que nos demostran que tenemos que seguir por este camiño, porque senón remataremos como se rematou noutros lugares, claramente privatizando servizos, privatizando aparcamentos, etcétera, etcétera. Sobre o hospital provincial estamos seguros de que se non se lexisla o seu carácter sanitario público, rematará sendo utilizado para facer negocio. A idea de que ten que haber unha sanidade para ricos e outra para pobres ten como mínimo un tufo medieval. E a historia é moi teimuda. A historia demostra-nos día tras día que as situacións de injustiza e de falta de equidade e de falta de democracia teñen unha evolución sempre cara a situacións onde hai maior liberdade, maior equidade e maior democracia. E aqueles que se oponen a esa evolución quedarán tirados no camiño mentras a cidadanía sigue o seu camiño dereito hacia maior liberdade, maior democracia e maior equidade. Moitas grazas. Gracias, señor Rincón.